efectivamente esta aplicación pues se fixeron unha serie de pruebas para ver o seu funcionamiento. Houve ayuntamentos que prestaron xa, digamos, a información para poder introducirla e ver precisamente este exemplo que acabamos de ver. A potencialidade de aforro é importante. As medidas que propón, por suposto, tamén son moi interesantes para os concellos, entendemos que son interesantes, polo tanto, a esta aplicación considerámola como algo positivo e algo interesante para a utilización dos concellos.